trapo, eu chamome Brais das Hortas, logo vai vir Marta Ortiz, e hoxe imos vos contar uns cantos contos. A primeira é unha historia que ven de torneiros. Torneiros son 4 casas que hai en Allariz, arriba de todo o monte, que fan morbellos, nada, comer, dormir e mirar o luar. Mentira! Puxáronse con 70 anos a andar en bicicleta! E xuntáronse todas as mulleres de torneiros a tomar café e a falar. E gustoulles, e por que non facemos excursións? E por que non facemos un concurso de empanadas? E por que non facemos yoga e pilates? Pois fixéronlo, mirando en YouTube. Entón pasoulles unhas fichas para pedir, e ali nunha ficha estaba: eu quero aprender a andar en bicicleta. Ai, chavala, pero estás loca! Eu por min sí. Ana, ti traenos bicicletas que xa verás o que facemos nós de cago está. E así foi. Písalle a fondo! Non me la digas, hermano, que te matas? Hermano, que non me te decía, non me soltar, non me soltar, non me soltar! E agora cada vez que ven unha bici, algo se lles move dentro e escoitan esa voz que lles di: eu tamén sei soñar. Boas tardes. Eu sou Marta e para este segundo conto imos ir un pouquiño máis lonxe. Eu quería ensinar a ler a xente como miña boa, así que fui á universidade a estudiar magisterio. Ali coñecín a Nuria. Vouche contar unha historia. A historia desta carta. Marchaba a Nicaragua a construir unha escola. Abrín a porta, ali estaba José. Extrañado, mirou para ela e dixolle: "E aí, entonces, ya de noche se va usted a hacer escuelitas también? Ay, usted sí que es revolucionaria, pues. Con esas manitas lindas que usted tiene. Ay, usted me podía ayudar a escribir una cartica de amor. Hola, Gwendolyn. Al recibo de la presente espero que se haya usted bien de salud en compañía de sus familiares y sus seres queridos." Unha noite, Nuria preguntoulle a José pola revolución nicaragüense, pero José non quería falar da revolución, decía que él se ponía moi triste. La gente del pueblo tiene que dominar su palabra. Esa noite, José contoulle a Nuria como comenzaron as primeiras revoltas, como mataron a Manuel nunha delas, e falou da guerra. Lo que yo hago aquí es tan pequeño que no importa. José díxolle: "Te voy a decir una cosa que nunca se le olvide, que sin las cosas más pequeñas jamás haríamos las cosas grandes." Firmado, José. Bueno, pois imos xa coa última historia. Aquel home era blanco. Era tan blanco que se chamaba Manolo. E empezou a falar das súas 3 vacas que lles quería pola vida. E ali estaba Manolo, coa pinta amarela María Hermina, que lles poñía música para mochilas, todo a nome de Manolo, os créditos, e a cousa foi nada. E cando foron o tacho, a quen lle viñeron embargar todo? A Manolo. Marcho longe, marcho longe. Foi ao sur de África, hai un deserto durísimo, o Kalahari, e ali só son capaces de vivir os bosquimanos. E Manolo decía: "Ben vista xente que ver o pasa, que só cazan cando teñen moita fame." ¡Zas! Lanzaba a cada lance que iba polo aire, a cela intentando escapar e clavábase nun costado, caía polo chan, ala o bosquimano en riba da gacela. E tedes que entender, e para darlle de comer a meus fillos, basta xuntar os teus antepasados. Esta xente sí que sabe de animais. Esta xente que eu necesito para facer unha cooperativa como Dios manda. Marcho po Kalahari. Manolo non sabía onde estaba o Kalahari, pero sabía onde estaba o Castromiro. E cando por fin, despois de 3 días, chegaron a Johannesburgo e pararon, dixo Manolo: "Pero o Kalahari, ali." Agarrou un teto no medio do deserto do Kalahari. Aquela era un dedo. E Manolo abrazouse a elas, que eran 3 nenas bosquimanas, que o salvaron e o levaron da tribu. Empezou a decir: "Xa volvín na tele." Os bosquimanos non lle entendían nada, pero rían. Explicoulle como son os bosquimanos de verdade.
dos fillos cuidan entre todos porque é cousa de todos que sean boa xente. Se dous bosquimanos empezan a pelexar, o resto da tribu bótase en riba e fanlle coxias hasta que ríen, porque cando acaban de escoitar fan así, para levar co corazón o que se lles dixo. E aí foi cando Manolo se deu conta de cal era o seu ritual para convertirse en bosquimano. E era contarle a todo o mundo aquí como somos bosquimanos, pero vestido como un bosquimano de verdad. Has de saber a miña historia? Sí. Pois abrid así as mans como un bosquimano, porque este é un conto coas mans abertas.